Ola, estamos facendo unha serie de editoriais nos que falamos do clima e hoxe tamén falaremos del e concretamente dos seus elementos. Imos aló! O clima é o tempo que predomina nun lugar determinado do planeta durante un longo período de tempo, por exemplo, 10 anos. Non debemos confundilo co tempo atmosférico. O tempo é o estado da atmosfera nun lugar concreto e nun período curto de tempo, horas, días, semanas. O clima ven marcado por varios elementos: a temperatura, as precipitacións, a humidade, o vento e a presión atmosférica. Neste tutorial veremos que son cada un destes elementos que condicionan o clima e, polo tanto, delimitan as zonas climáticas da Terra que vimos nun tutorial anterior. Empezamos coa temperatura. A temperatura é un indicador do frío ou da calor que hai no aire. A temperatura mídese en grados centígrados normalmente. O aparello co que se mide é o termómetro. O segundo elemento do clima son as precipitacións. As precipitacións son a cantidade de chuvia, neve ou sarabia que cae nunha zona. Pois ben, imos ver por que se producen estas precipitacións. Os raios do sol quecen a auga e esta evapórase e, ao pesar pouco, ascende cara ao ceo. Cando chega a unha capa máis fría, condénsase formando pequenas gotas de auga. Moitas xuntas forman as nubes. A medida que as nubes se arrefrían, as gotas de auga vanse xuntando formando gotas máis grandes, que co peso volven caer á terra en forma de chuvia, neve ou sarabia. As precipitacións mídense en milímetros ou en litros por metro cadrado. O aparello co que se mide é o pluviómetro. O terceiro elemento do clima é a humidade. A humidade é a cantidade de vapor de auga que se atopa no aire. Canto máis alta é a temperatura, maior é a capacidade que ten o aire para absorber auga. O aparello co que se mide é o higrómetro.
é a quenda da presión atmosférica. A presión atmosférica é o peso que ten unha columna de aire enriba dun punto en concreto. O aparello que usamos para sabela é o barómetro, que mide esta presión atmosférica en bares. E rematamos co vento. O vento é o aire en movemento. Sabías que o vento ten correntes de aire que se producen coa axuda do sol? E como é que pasa isto? Cando unha masa de aire é quentada polo sol, elévase. O oco que deixa esta masa de aire é ocupada por outras máis frías. E cando estas frías se quentan, suben e volvemos a empezar. Por iso, sempre hai correntes de aire no ceo. Para medir o vento usamos dous aparellos. O viraventos para saber en que dirección vai o vento e tamén utilizamos o anemómetro para saber a forza coa que se move. Todos estes elementos do clima quedan recollidos nas estacións meteorolóxicas. Estas estacións son lugares onde se ubican xuntos os instrumentos de medida de cada elemento do clima para obter á vez todas as medicións. Ata aquí a clase de hoxe. E agora tócache. Que instrumentos usamos para medir estes elementos do clima? Vento, precipitacións, humidade, presión atmosférica e temperatura. Vamos a ver que instrumentos usamos para medir estes elementos do clima. Para o vento, o viraventos e o anemómetro. Para as precipitacións, o pluviómetro. Para a humidade, o higrómetro. Para a presión atmosférica, o anemómetro. E rematamos co termómetro, que mide a temperatura. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!